Escola Galega de Espiritualidade é unha realidade eclesial que leva camiñando en Galicia desde o ano 1994. É unha gran ocasión para a formación teolóxica e a renovación da espiritualidade da xente de Igrexa, partindo dunha visión aberta á sociedade. Desde o seu inicio, a Escola Galega de Espiritualidade pretendeu axudar a redescubrir o rostro e a mirada de Deus e encarnar a presenza do Evanxeo na realidade da vida. Na súa andaina, este espazo sempre foi avanzando na busca dun diálogo da fe coa realidade cultural do noso tempo e do noso lugar. Un diálogo que fundamenta unha espiritualidade renovada. Desde o seu comezo, e mediante ciclos de 4 anos, trátanse 4 unidades temáticas nas que se repensan, desde unha posición intelectual e fondamente espiritual, os grandes temas da nosa fe cristiá. A primeira unidade do ciclo trata o tema de Deus que crea por amor. Nesta primeira unidade tentamos redescubrir o rostro de Deus, que é bo e misericordioso, que ama de xeito intenso e incondicional a todos e todas, sen excepcións, e que quere o mellor para cada unha de nós. Un Deus namorado que só pode, sabe e quere amar. Un Deus que sostén o mundo e que o está creando permanentemente, que busca a nosa felicidade e nos propón camiños para ela. Deus creador que deixa a súa pegada na natureza. Trátase tamén neste curso o tema do mal no mundo, da dor e do sufrimento. Preguntas profundas que a todos nos asaltan e que se poñen moitas veces en fronte da nosa visión de crentes. Preguntas que fan cambalear a fe de moitas persoas e as que compre dar resposta desde o noso ser crente e desde a visión do tempo no que vivimos. Nesta unidade aventurámonos a descubrir como actúa Deus no mundo e como actúa en nós, como é a mirada de Deus Pai e como a nosa mirada construe con tanta frecuencia un Deus a nosa medida, atribuíndolle as nosas eivas e limitacións. A Escola Galega de Espiritualidade ten lugar en 5 sesións, 5 sábados ao longo do curso escolar e un fin de semana de convivencia en Sobrado dos Monxes, cara ao final do curso. A Escola Galega de Espiritualidade é unha ocasión excelente para ir descubrindo o Deus Pai Nai que nos amosa Xesús e que quere estar presente nas nosas vidas.